Será posible. Non me queda outra que ordenar. E o peor é que Fante virá pola tarde a pedirme non sei que favor. E non quero que vexa así a cara. Ai! Estes nenos. A que non me pillas? Que non me Míraos, xogando tan tranquilos. Alleos a todo este caos. Pero isto vais a acabar. Ai! Non hai un animal máis rápido que un canguro en monociclo. Ui, ui. A que non me pillas, cara de tortilla? Tortilla. Tortilla. Linda, non te pases con Nina. A pobre non ten a culpa de non ser tan guapa como a min. Que? Non che entendo. Ui, que case me pillas, Nina. Non o entendes, Rafa. É unha broma, unha maneira de falar. Ah, é unha chanza. Chanza. Unha chanza é un vocablo que provén de... Da igual, Rafa, nin mo expliques. Tutu, o coñecemento é o teu amigo. Incluso as fermosas leis da termodinámica, as túas aliadas no día a día. Pensa que os 8 piares... Dafa pillada. Grazas, Nina. Uf, da que me liberaches. Nenos, vid aquí un momento. Deixade de xogar. Hola, Tupa. Que ocorre? Tedes idea da cantidade de cousas vosas que hai tiradas pola miña casa? A miña colección de revistas de Ovella Chic. Gatetas. Un balón de fútbol. Un xerador de sopridos. Os meus rolos de la cardada. Gatetas. Unha pelota de baloncesto. O alumeador de escuridade. Un sombreiro de 3 plumas. Gatetas. Unha pelota de tenis. Un mirascopio de... Xa vexo que sodes conscientes, pero a pregunta é: por que está todo tirado polo chan? Non o facemos por capricho, senón por eficiencia. Así dunha ollada podes ver o que precisas sen ter que buscalo nun caixón. Por non falar de que se imos usalo máis tarde, para que recollelo? Ademais, a maioría das cousas son vellas e non merece a pena recollelas. E a vos ameazar con tirárvolo todo. Pero creo que podemos facer unha cousa mellor. Queimalo, explotalo ou quizáis volatilizalo. Non, Rafa, non. Imos facer un mercado. Mercado. Si, son postos ambulantes nos que se venden cousas. Que ben! Co diñeiro que saque comprarei unha tableta nova. Pois eu comprarei un zapato. Quero novas sensacións para a miña roda. Eu comprarei unha lavadora, pero das boas, desas con moitas pezas. Non imos gañar diñeiro. Imos facer trocos. Cambiaremos unha cousa pola outra. Ben! Que comece o mercado. Eu mentres vou pensar á cadeira. Vaya, Rafa, que cousas máis curiosas. Para que serven? Canto valen? A verdade non o sei, pero cambiocho pola túa roda de reposto picada. Serame útil para o robot que estou construindo. Feito. Nina, que pendentes máis bonitos. Canto custan? 3 gatetas. 3 galletas. Iso é moito para 2 pendentes. Cambiocho por unha galleta. 2 pendentes, 2 gatetas. Es moi dura. Trato feito. Aquí tes. Gatetas. Oe, Rafa, non me contaches cal é o teu último invento. É un robot. Será parecido a Tutu, pero sen as súas limitacións intelectuais, aínda que mantendo a súa beleza. O malo é que necesito 2 xemas e unha antena. Pois mira por onde teño un par de xemas que poden virche moi ben. Vaya, linda, é o que estaba buscando. Canto custan? Cambiocho por ese pastel e a pelota de ping-pong. Feito. Ola, Tutu. Vaya, que raqueta máis chula. É de ping-pong. Sí, dame mágoa cambiala, pero perdín a pelota e coa de baloncesto non vai. Vaya, que casualidade. Creo que podo axudarte. Ai, sí. Mira, non está nova, pero é auténtica. E ademais é made in China. Vaites, ali están os mellores campións. Ten que ser boa a forza. Por canto ma deixas? Non sei. É a última que me queda e a verdade teñolle moito cariño. Por favor, dime por canto. Cambiocho pola túa máquina de facer pompas, o casco de astronauta e esa caixa de bombóns. Feito. Nina, mira o que che traio. Unha caixa de bombóns. E só lle faltan 3. Nina, é máis de gatetas. Xa, normal. Para que quererías 22 docísimos bombóns de riquísimo chocolate? 22 é máis que 2. Sí, son moitos máis. Pero nada, os que non poida comer dareillos aos peixes, como ti non os queres. Espera, Nina quere trato, capixe? Veña, douchos. Pero a cambio, lévome estas 7 cousas. Total, ti non as queres para nada, verdade? Ti, bombas. Caramba, linda.
parece que che foi moi ben no mercado, non? A verdade é que sí. Creo que poderei vender todo isto por internet e comprar a tableta nova. E como crees que lles foi aos teus amigos? Pois, parecen tristes. Pero así é o mercado. Conseguiches quedar ti con casa e todo. Dánseche ben os negocios. Pero ao mesmo tempo fuches un pouco ambiciosa, non crees? Tes razón, Tupa, pero xa sei como o vou arranxar. Ei, rapaces, liquidación por peche. Todo o que se queira gratis ata a fin de existencias. Eu que pensaba esperar ás rebaixas. A ver se teño sorte e podo pillar algunha pelota. Terán gatetas. Ai, estes nenos. Ao final acabas querendos. Menos mal que xa non terei máis trastes polo medio. Dear Tupa, deixoche algunhas cousas que non me collen na miña casa. Xa recollerei cando volva de viaxe dentro de 6 meses. All the best, Fante, o teu elefante amigo. Non! Entón os 3 osos comezaron a roubar todas as toallas da aldea. Caramba, é tardísimo, teño que marchar. Por qué? Fante, por favor, temos que saber como termina a historia de como se inventou o xampú. Termino bola de contar máis tarde. Agora teño que ir ao supermercado. Necesito cacahuetes para a fin de semana. Deixo aí o meu maletín. Non o toquedes. Fante tardará un anaco en vir. Xogamos a algo. Poderíamos retomar a partida de Heróis das Estrelas que xogamos onte. Ai, burimento. Heróis das Estrelas está ben, pero para Nina é un pouco complicado. Xogamos a polis e ladróns. Sí, nos ladróns. Vale, pero eu serei un poli do espazo, Starraf. E 2 das peores ladroas da galaxia escaparon. Só Starraf e o seu fiel axudante Estreliña Fugaz poderán capturalas. Supónse que eu son Estreliña Fugaz. Iso é porque é rápido como un meteoro. Non sei, non me convence moito o nome. Veña, deixadevos de lerias, pés planos, e a ver se podedes collernos. Non iredes moi lonxe. Activando sensores en modo persecución. Por aquí. Uf, vaya carreira. Gañastes por pouco. Pois sí, foi moi divertido. Gañastes porque escapabades constantemente. Pero eso facemos un pouco máis realista con estas esposas. De onde as sacaches? Non parece que sexan de xoguete. Pois do maletín de Fante. Antes de abrilo pedinlle algo para que non puidesen escapar as nosas prisioneiras. E, voilà, apareceron as esposas. Tutu malo. Maletín de Fante prohibido. Nina ten razón. Non deberías coller nada do maletín de Fante. Tes razón. Non sei por que o fixen. Volverei nas guardar dentro e pedireille perdón cando volva. Dende logo, Tutu, mira que és vándalo, pero veña, antes de devolvelas ao maletín, déixame velas. Un mecanismo fascinante. Ten ata parafusos. Ademais, parecen moi cómodas. Pero que fas? Acabasme de esposar. Non te preocupes, Tutu, agora te libero. Para iso non teño máis que poñelas no meu pulso e soltaránse. Ah, pois non. Ra, fantástico. Agora estamos esposados un ao outro. Esposados? Entón, estamos casados? Que? Non, pero que dis? Tutu, é evidente que agora son a túa esposa. Nunca pensei que terminaría casando contigo. É tan romántico. Veña, rapaces, nos marchamos. Que? Pero non podedes marchar e deixarnos así. Botaríamos vos unha man, pero parece que agora é cousa de parella. Veña, Rafa, temos que buscar a chave no maletín. Ai, ai, ai. Maletín, maletón, sácame deste problemón. Dame a chave das esposas e serei feliz como as rosas. Pero que pasa? Supónse que debería abrirse e darnos a chave. Tutu, o maletín só dá cousas unha vez ao día. Pensei que o sabías. Rafa, temos que liberarnos antes de que chegue Fante ou caeranos unha boa. Sí, eu tamén creo que somos moi novos para casar, Tutu. Pero teño unha idea. Vamos! Ah! Ai, Ten que estar por aquí. Vaites! que? Unhas chaves máxicas. Non, o meu parruliño do baño non sabía onde o guardara.
Rafa, céntrate, necesitamos algo para liberarnos. Sí, liberarémonos con isto. Con iso? Claro, Fante é inglés, así que supoño que as esposas do seu maletín tamén o son. E isto é unha chave inglesa. Ten sentido. Pois veña, apura. Quero liberarme canto antes, que teño moita gana de ir ao cuarto de baño. Sí, creo que será mellor liberarnos. Ui, nada, é inútil. Esta chave non serve. Debe ser de outro país. Polo deseño diría que poden ser de Cuba ou incluso de Cáceres. Sinto, Tutu, non teño chaves deses países. Da igual, farei o que tiña que facer dende o principio. Pedir perdón a Fante e que nos libere. Veña, Rafa, imos á casa de Fante esperalo. Creo que non vai facer falta. Que? Atopache a maneira de liberarnos? Pois non, pero por aí ven Fante. Teño cacahuetes para un mes. Ben, xa están moi ricos para un día. Ai! Fante, tes que... Ai! Tutu, tens que ter cuidado. What? Pero que fixeches? Tutu é o meu esposo. Como ves, agora estamos casados. Foi un pouco precipitado, pero vainos ben xuntos. Casados? Married? Contádeme, como pasou? Collinas do teu maletín. Sinto, Fante. Pero díxenvos que non o tocásedes. A maxia é moi perigosa se non se sabe usar. Aprendín a lección. Asegúroche que nunca máis volverei tocalo. Por favor, libéranos. Sabes que, Tutu? Estarás esposado a Rafa unha semana. Así aprenderás realmente a lección. Ben! Que? Non podes facerme isto. Unha semana é moito. Ademais, teño que ir ao cuarto de baño. Non te preocupes, Tutu. Eu tamén teño gana de ir ao baño, así que podemos ir xuntos. Non! Vai ser tan emocionante estar casados unha semana inteira. Veña, imos por mel. Mel! Sí, Tutu, imos facer a nosa lúa de mel. Necesitaremos tamén un foguete. Despois miraremos a ver se Tupa nos dá algunha peza da súa lavadora. Feliz lúa de mel, rapaces! A ver se así aprenden a non remexer no meu maletín.